Bos días, amigos. Que isto? Unha vacinación antirrábica. Hoxe imos falar do tema da vacinación antirrábica. Convén poñela ou non? Non sei se sabedes que houve un caso recientemente de rabia en España. O que sucedeu foi que, unha persoa ben intencionada colleu un canciño da rúa en Marruecos, pasou na Ceuta de maneira ilegal e levou nun refugio onde, en lugar de estar nunha cuarentena, estuvo misturado con outros cans algúns destes cans, ademais, despois foron a casas de particulares, entraron ali montóns de voluntarios diferentes despois o can apareceu con síntomas de rabia, houve que facer unha alerta sanitaria e, por desgracia, por esta acción en principio ben intencionada, houve que sacrificar máis de 20 animales. Este can, unha vez que estaba en España, podía ter entrado na península. De feito, pasou unha circunstancia parecida hai anos e o can apareceu con síntomas de rabia en Toledo. Quero dicir que a rabia pode chegar a Galicia, pode chegar desta maneira ou pode chegar por os animales silvestres, porque en España hai algúns casos de rabia selvática todos os anos, e ainda que normalmente aparecen en Andalucía porque o vento fai voar morcegos a través do estreito e poden ter rabia e contagiar de animales aquí neste lado do mar, pero que o ano pasado houve un caso na provincia de Valladolid. Non parece tan imposible que chegue a Galicia. Hai que ter consciencia de que é unha enfermedade mortal de necesidade para os animales e tamén para as persoas. E non fai falta que un animal te morda, nin que o vexas enfermo, é suficiente con que teña o virus e che lamba unha ferida, e pode tardar meses en manifestar a enfermedade. De maneira que a nosa recomendación é que, aínda que en Galicia sexa voluntaria, si poñamos a vacinación antirrábica aos cans, e aos furóns, e tamén, aínda que polo seu comportamento sexa moito menos perigoso que nos poidan contagiar as persoas, tamén é prudente poñerlle aos gatos, cando menos aos animales que teñan relación con outros animales, que viaxen, que se viaxamos, ademais, ter en conta que prácticamente onde vayamos a vacinación da rabia é obligatoria, para poder entrar nun territorio onde é obligatoria, témoslo que poñer. A colación desto, agora que estamos no verán e cando máis viaxamos cos animais lonxe, faremos algúns vídeos máis sobre viaxar con animais. Podedes propoñernos temas acerca de vacinación antirrábica, sí ou non. Pois mira, salvo que teñas un animal que o teñas nun sitio que non interrelacione con outros, que non viaxe nunca, que non vai a residencias, nada así, pois sí. E ainda nas outras circunstancias que acabamos de falar, por que non? Non lle fai daño. O eso de que lles pode afectar, que poden perder o olfato e tal, eso é unha falacia. Así que, vacinamos la rabia. Hasta outro día.